ser a encargada de dar o pregón este ano. Este ano queríamos a unha muller, ademais levamos detrás dela varios anos que por unhas circunstancias ou outras non puido ser, pero que este ano nos colleu esa testemunha e dixo, sí, vou animarme e vou dar o pregón este ano. É unha valdeorresa que era e que sempre foi durante moitos anos unha imprescindible en unha proba deportiva moi importante que se celebra o domingo e que é a Milla Urbana. Me dades o nome ou douvolo eu? Eva Arias. Nos fai moita ilusión, a verdade, porque aparte de ser unha gran atleta, das moitas que por sorte temos non só no barco, sino tamén en Valdeorras, pero de aquí saiu e se proxectou por ese motivo, porque é unha muller de bandeira e polo tanto nos gustaba que fose ela a encargada de ler o pregón neste ano 2025.